Este mes de novembro, a Pobra do Caramiñal é outro dos concellos comprometidos coa loita contra a violencia de xénero, cunha nova campaña destinada a involucrar as novas xeracións nesta importante causa. A campaña leva por lema Desmárcate da violencia de xénero e inclúe obradoiros, teatro e actividades como un escape room. A concelleira de Igualdade, Estefanía Ramos, explicou a importancia que ten esta data para intentar parar unha violencia que, por desgraza, parece non ter fin. A violencia machista continúa deixando cifras insoportables de vítimas e esas cifras teñen nome, é unha familia e unha vida. É unha realidade que non podemos nin debemos consentir como sociedade. As institucións temos a responsabilidade de actuar de forma unida, firme e sen fisuras neste tema. Non cabe dúbida nin neutralidade nin rexeitamento ás políticas que protexen as mulleres. Este ano o foco está na educación dos máis pequenos. Entre as actividades destacan os obradoiros de sensibilización que se están levando a cabo nos centros educativos do municipio. Gran parte destas actividades desenvólvense nos centros educativos porque creemos que a educación xoga un papel fundamental para erradicar esta violencia. Queremos que as xeracións máis novas crezan identificando as desigualdades, cuestionando as violencias e construindo relacións sanas e igualitarias. Preparamos contacontos, xogos coeducativos e actividades inmersivas para os institutos. Algúnas das actividades son derrubando estereotipos, que é un xogo de bolo xigante ou pasapalabra ou cruzar o río. Son actividades todas elas colaborativas que van permitir ao alumnado de forma simbólica avanzar cara a unha sociedade máis igualitaria e máis xusta. Máis de 300 nenos e nenas do CEP Salustiano Reieiras e do CEP Pilar Maestú Sierra participarán nesta experiencia até o venres 21 de novembro. O martes 25 de novembro, en conmemoración do Día Internacional contra a Violencia de Xénero, a Pobra acollera unha concentración nas inmediacións da escultura en homenaxe ás vítimas da violencia machista nos xardíns de Valle Inclán. Con esta campaña queremos facer unha chamada de atención e sensibilizar de que nesta loita temos que estar todos implicados. Para rematar, quero facer un chamamento a toda a veciñanza para o 25 de novembro ás 17 horas, ás 7 da tarde. Nos vamos a xuntar ao carón da escultura de homenaxe ás vítimas para ler un manifesto e para dicir alto e claro que na Pobra do Caramiñal está en pé contra a violencia machista. E para visibilizar as vítimas, a exposición artística Zapatos Vermellos estará aberta ao público, coas pezas creadas polos estudantes de primaria, un xiro artístico que transmite a crueza da realidade da violencia de xénero. Para os máis maiores, o mércores 26 de novembro, o Túnel das Voces ofrecerá unha experiencia inmersiva no IES da Pobra, mentres que no CPR Divino Maestro se levará a cabo un escape room dedicado á violencia machista, unha actividade innovadora para xerar concienciación entre os adolescentes. Este venres tamén se celebrará a Misa Local de Coordinación Institucional contra a Violencia de Xénero, onde se debatirán novas estrategias de colaboración entre as distintas entidades e asociacións. Neste espacio de traballo colaborativo, formado por representantes das distintas áreas locales, inténtase coordinar os esforzos e optimizar a resposta para a atención ás mulleres víctimas de violencia. Esta reunión está prevista que se leve a cabo o venres día 21 ás 10 da mañán na Casa da Mocidade. A través de iniciativas como estas, o Concello da Pobra do Caramiñal reafirma o seu compromiso coa igualdade e coa fin da violencia de xénero. A loita comeza coa educación e, dende aquí, buscan construir un futuro máis igualitario para todas as persoas.